quintuplicar o número de amarres que había no ano 2007. Do 2007 ao 2010 preténdese multiplicar por 5 o número de amarres que había para estas embarcacións. Embarcacións que en moitos casos só saen ao mar unha vez ou dúas veces ao ano, pero é unha proporción moi elevada as que cumpren esta, e hai outros que non saen nunca, e sin embargo están aí ocupando un espacio. Aquí enfrente temos o Porto Deportivo de Punta Lagoa. Ese Porto Deportivo absolutamente ilegal construíuse sobre centos de denuncias que sobre todo os compañeiros de Voces polo Litoral de Teis presentaron. Agora, cando xa está construído, é cando os tribunais están recoñecendo a ilegalidade do mesmo. Curiosamente, está construído no único lugar do litoral onde que estaba sin urbanizar entre Rande e Monteferro. Ese era o único lugar que estaba sin urbanizar. É un porto deportivo que é o máis parecido que hai a outro porto deportivo. Uniformiza totalmente a costa, fainos igual que sexa un lugar maravilloso a que sexa unha enseada rectilínea e sin atractivo paisaxístico.